Despois de 10 anos de traballos, o Concello de Cambados puido inaugurar o museo dedicado ao seu poeta máis ilustre, Ramón Cabanillas. O espazo abre as súas portas un 3 de xuño, coincidindo con 145 aniversario do poeta cambadés. A apertura tivo lugar tras un acto emotivo no que se recoñeceu a labor de todos os que fixeron posible este momento, especialmente o falecido Luís Rei e o filólogo Paco Fernández. Gracias a eles hai este museo. Non é gracias a min, é gracias a eles. Todo o que eu tiña na casa, eles denlle valor. Superon a facerme comprender que aquilo tiña que salir a conhecemento do povo. Así o fixemos e así o conseguimos. Precisamente Paco Fernández estivo presente no acto. O filólogo repasou o camiño andado para poder inaugurar hoxe o museo e destacou a figura de Cabanillas a través de escrituras de outros grandes poetas galegos. Grazas ao interese e á teimosía de Pitusa, hoxe o seu avó Ramón ten o seu museo, o museo que ela quería. E tamén o ten o pobo de Cambados e o pobo galego, así como calquera persoa de calquera lugar do mundo interesada na historia e na cultura de Galicia e na problemática sociocultural dunha lingua minorizada como a galega. Unha das administracións que apoiou a creación do museo foi a Deputación de Pontevedra. Dende o ente provincial destacaron a importancia que terá para Cambados esta exposición. E ter ubicado o museo neste edificio do Expo Salnés tan cerca da caseta de información de turismo, pois estou convencidísima que todos aqueles que se acheguen hasta Cambados van a ter como visita obrigada pois este espacio museístico. No acto tamén estiveron presentes os representantes de todas as formacións políticas da Corporación de Cambados. Dende o goberno local recoñeceron a labor dos anteriores concelleiros de Cultura. Cabanillas únenos a todos, eu creo que non só aos cambadeses e as cambadesas, senón a todos os galegos e a todas as galegas. É unha das figuras máis relevantes da nosa historia e debemos sentirnos orgullosos. O museo foi deseñado por Pepe Barro. Na exposición poden atoparse imaxes, escritos e obxetos do escritor, entre eles o seu escritorio.